O taller da Ulloa é un taller para persoas con discapacidade que dá servicio aos 3 ayuntamentos da comarca da Ulloa, que son Monterroso, Antas de Ulla e Palas de Rei. O que facemos é reciclar papel, traballamos con papel, cartón, facemos un papel que se chama papel de augas, que é un papel pintado a man, e despois con esos dous papeles facemos diferentes tipos de produtos. Nestos momentos, as persoas con discapacidade que asisten ao noso taller son persoas tanto con discapacidade física, como de saúde mental, como psíquica ou mixta. Levamos en activo máis de 10 anos e traballamos con persoas en edad laboral, en edad adulta. O principal obxectivo que ten o taller, polo feito de ser un taller a nivel prelaboral, é capacitar as persoas para que podan ter a opción de poder traballar ou incorporarse no mercado laboral. En aqueles casos nos que as dificultades que se presentan para acceder a un posto ordinario buscase máis ben un mantemento dunha actividade rutinaria e incluso facer un pouco de traballo de respiro familiar. Para todas as persoas usuarias do centro foi unha gran sorpresa e sobre todo unha gran alegría porque a realidade é que ningunha das persoas que acoden hoxe ao Pazo estiveron nunca presentes e bueno, hoxe que estamos aquí no Pazo vai a ser un día espectacular, veñen xa encantados do que é coñecer todo o tour. Dende Monterroso, dende o taller da Ulloa, queremos dar unhas grazas enormes tanto á Fundación Breogán, tanto a Pazo de Vilane e sobre todo aos xogadores e o personal que acudiu ás nosas instalacións, tanto como os que traballan aquí no Pazo Universitario, xa non polo feito de poder facer chegar o baloncesto, que é un mundo descoñecido para todas as persoas que integran o taller da Ulloa, senón que va moito máis alá. Toda a xente que vai vir hoxe poda coñecer que existimos, que estamos no rural, que en Monterroso hai un taller para persoas con discapacidade, pode traernos a oportunidade de que medre o taller, de que incluso moitas familias non coñezan o recurso e podan ser posibles novos usuarios, como que o mellor todos os produtos que se fan onde o taller cheguen a moita máis xente e que den a oportunidade de dar continuidade á nosa actividade moitos anos.